Hola, boa tarde. Hoxe temos un concepto un tanto especial. Ten Iván Fernández, que xa veu varias veces aquí a facernos música, e hoxe outra máis, pero esta vez, como todas teñen a súa particularidade, pois exactamente na súa. Vamos a escoitar aí as escenas de Schumann, unha gota moi interesante, e vai finalizar con unhas pezas de Juan Durán, o compositor galego que deu clases aquí incluso un ano antes de que isto fora un conservatorio, arriba aquí nas Pontes, e depois estuvo traballando na Xunta hasta un pouco. E aparte diso, como compositor, xa o escoitaredes. E de Iván, nada, tedes un mini currículo pola parte de atrás do programa, pero, o mellor é escoitado, rapaz de Vigo que toca moito, moi ben, así que o mellor que podemos facer é disfrutarlo. Un aplauso. Boa tarde a todos. En primeiro lugar, agradecer ao Concello das Pontes, ao Conservatorio, esencialmente a Campello e a Ernesto, por facer posible a acoller este concerto hoxe aquí. Un concerto que vai comezar cunha das obras que seguro que case todos coñecedes, que é a sonata Quasi unha fantasía opus 27 número 2 en do sostenido menor de Ludwig van Beethoven, tamén chamada Claro de Lúa, Claro de Luna. A verdade é que Beethoven nunca soubo que se chamaría así ou que pasaría a posteridade así con ese sobrenome a súa sonata, pois isto ven dun escritor alemán que se chamaba Ludwig Rellstab, ao cal, o primeiro movimento, a primeira parte das tres que ten esta sonata, lle lembraba moito, ou lle suxería, o que ven a ser un anoitecer tranquilo, moi quedo, nun lago en el océano. Supoño que para el as ondas deste lago dirían, sendo isto que fai un acompañamento, estes tresillos, a escuridade da noite podría ser os baixos neste registro tan grave, e aí sobresae moi sutilmente unha melodía que probablemente é o que lle lembraba esa claridade da lúa en medio da noite. Eu, persoalmente, non me suxire tanto un Claro de Luna, eu o vexo un pouquiño máis dramático, máis como algo fúnebre. Non sei se coñecedes a famosa marcha fúnebre de Chopin, que inclúe na súa segunda sonata, que fai así. Etcétera. E a mí me lembra moito a... Para mí é un pouquiño máis fundo. En calquera caso, o que importa é o que vos suxire a cada un de vos, o que vayades pensar cando escoitedes esta sonata. Como dicía, ten tres partes, tres movimentos. O primeiro era este, vai ser este. O segundo, a modo de intermedio, moi breve. A mí lembrame moito a un cuarteto de corda, porque é como 4 voces moi ben definidas. E despois remata con moita caña. Remata cun movimento frenético, virtuoso, dramático, que espero que vos guste na miña interpretación. Gracias.
Imos continuar con música de Robert Schumann, que cando tiña uns 28 anos de idade publicou o seu opus 15, que se chama Kinderscenen, escenas de nenos, que vienen sendo unha serie de miniaturas, son 13 que compoñen este álbum, inspiradas en momentos ou sensacións da infancia do compositor. En realidad ele escribiu máis que estas 13, e as publicaría as outras máis adiante. Para os que vos pique curiosidade, as célebres páxinas de cores, opus 99, tamén veñen sendo desta mesma época nas que escribiu estas escenas de nenos, e tamén as follas de álbum, opus 124. Como dicía, son 13 pezas de moi curta duración, e que ven a ser un dos primeiros exemplos que atopamos na historia de miniaturas para piano programáticas que intentan simbolizar, como dicía, unha sensación, unha imaxe, un evento, contar unha historia, polo menos no romanticismo alemán. Vos vou dicir os 13 títulos que levan estas pezas, a ver se vos acordades e lembrades todos. Comeza coa primeira, que se chama De estranos paisaxes e xentes. A segunda chamase Unha historia curiosa. A terceira é O home do saco. A cuarta, O neno suplicante. A quinta, Un momento casi feliz. A sexta, Un evento importante. A séptima é unha das pezas máis famosas do compositor, En sono, En sueño. A oitava, Xunto a cheminea. A novena, Xinete en cabalo de madeira. A décima, Bastante serio. E as tres últimas serían O espantallo, O neno que se está a dormir e, por último, Fala o poeta. Espero que vos guste. Gracias.
seguimos rendindo unha homenaxe a Robert Schumann. Uns anos antes da publicación destas escenas de nenos, Robert tivo moitos problemas para que vise a luz unha das obras que considero máis importantes non só da súa produción, senón do romanticismo, digamos, pianístico, incluso a nivel histórico, en xeral, que son os seus estudos sinfónicos. Ven sendo un tema cunha serie de variacións en forma de estudios técnicos para piano. Primeiro non atopaba un nome adecuado para esta obra, ata que finalmente se decantou polos estudos sinfónicos. E despois, cando se dispoñías a publicalo, pois os editores dixeron: Robert, pasaches da raya, isto é super longo e é moi duro de escoitar tanto seguido. Entón, lle pediron que efectivamente acortase a obra, e o que fixo foi descartar 5 deses estudios sinfónicos. Eses 5 estudos nunca viron a luz en vida do compositor, e foi o seu amigo e apadriñado Johannes Brahms que os publicou unha vez morreu Robert. O que vou facer eu é tocar o tema principal e estas 5 descartes que veredes que, se coñecedes o Opus 13, que ven sendo os estudos sinfónicos, non desmerecen ni moito menos estar incluídos nese álbum. De feito, moitos pianistas actualmente incluen estas 5 variacións dentro da obra completa, que se vai a algo máis de 40 minutos de duración. Eu, como digo, tocarei o tema e máis estas 5. O tema ten unha melodía que se atribúe a Ernest von Fricken, que era o pai dunha amizade da xuventude de Robert Schumann. El armonizou este tema e escribiu as seguintes variacións. Sen máis, espero que vos guste esta fermosa obra.
última fermosísima variación deixámonos xa de tanto repertorio germánico e vimos a nosa terra onde temos a Juan Durán, que é un dos compositores máis prolíficos na actualidade, e el lle gusta moito tamén rescatar ou inspirarse en obras da nosa música popular para escribir a súa música, como vai ser o caso das dúas fantasías que vou tocar. A primeira delas chamase unha fantasía sobre unha cantiga que ven sendo Unha noite na ira do Tigo, que supongo que todos coñecemos, e a segunda é a fantasía sobre un alalá, que é o alalá das mariñas. Espero que vos guste.
Beethoven, Sonata en Sol Mayor número 20, segundo movimiento, minuet. Robert Schumann, Estudos Sinfónicos, operación número 11.
Domenico Scarlatti, sonata en re menor, Kirkpatrick 32.